nenos non moi normales, chamados Ana, Yaiza, Nair e Izan, que teñen prodixios e ían ao CEIP Feliciano Barrera. Un día decidiron esconderse na biblioteca para ver o que pasaba no colexio pola noite, e o seu plan funcionou, pero de repente... Probarei os prodixios estornado. ¡Míralo ali! ¡Non! ¡Os nosos prodixios! Mañá temos que ir a buscalos sin falta. Sí, madrugaremos. Chicos! Despertade, temos que ir a buscar os nosos prodixios. É verdade. Veña, Isa, levántate. Vale. Chipas, que é isto? Non sei, é raro. Moi raro. Imos a investigar. Sí, vamos. ¿Qué está pasando? ¡Está pasando! ¡Teletransportámonos! ¡Chispa! A ver, Ana, xa, dixe de tonterías, que temos que buscar os nosos prodixios, que os nós somos menos que despiadada. Vale, Nair, tes razón. Xa, para eso ou que? Sí. Vale. Veña, vamos a buscar os nosos prodixios, que si non somos menos que despiadada. ¡Vamos! ¡Mirade, despiadada está ali! ¡No es un lugar secreto! Vamos a por ela! ¡Sí, correde, correde! ¡Vamos! ¡Ya veres! ¡Ja, ja, ja! ¡Levaremos da cárcel! Sí, iso! Sí, é boa idea. ¡No! ¡Vengareime! Quedarás aí ata que te volvas boa. Despiadada, te podo facer unha pregunta? Vale. Por que te volviches mala? Pois porque no meu povo natal a xente era mala, a xente non aceptaba a xente boa, así que eu volví moi mala. En canto te volvas boa, podrás ser unha de nós. Vamos.